esa cuestión está a levar directamente o Goberno. Como sabe vostede, que aprobamos unha proposición de lei de iniciativa legislativa popular na que se establecía como prioritario para Galicia o afondamento das relacións entre a comunidade lusófona e Galicia, e ata onde eu sei se están facendo xestións aos efectos de que non só a propia Xunta, sino mesmo tamén no que é o ámbito institucional galego haxe unha aproximación, unha participación naqueles instrumentos internacionais que levan funcionando hai tempo en relación coa lusofonía. As accións específicas máis a lodo que dixo o director xeral na súa comparecencia da semana pasada están a facer o Goberno, e creo que aí pode contestar máis polo miúdo e con máis exactitude que podería. Hai, como sempre, polo menos nos medios públicos, un plan de cobertura, e ata onde eu sei ninguén cuestionou nin deixou de aceptar o plan de cobertura dos medios públicos de comunicación que está a facer a Radio Televisión de Galicia, onde, por certo, outro día xa se celebrou un debate entre candidatos non só das 4, sino das 5 forzas políticas que nos últimos procesos electorais tiveron representacións salientables, significativas en Galicia. As cuestións de campaña, como é natural, non dependen nin estamos no día a día no grupo, sino que dependen de quen coordina a campaña, que é o noso compañeiro